Moi bo día a todos e a todas. Moitas gracias por acompañarnos nesta rolda de prensa de cada venres na que damos contaxados os asuntos máis importantes que vimos de aprobar en Xunta de Goberno. E hoxe queremos destacar o firme compromiso da Deputación, neste caso coa comarca da Mariña, que se concreta na aprobación de preto de 630.000 euros para impulsar diferentes proxectos e actuacións en varios concellos. Trátase dun investimento clave que permitirá mellorar infraestructuras, reforzar servizos públicos, apoiar o tecido asociativo e avanzar na mobilidade, contribuindo así ao desenvolvemento socioeconómico da comarca da Mariña. Por eso, esta mañá aprobamos investir preto de 400.000 euros para colaborar con dous proxectos na Ponte Nova, que servirán para mellorar as infraestructuras e servizos públicos neste concello. O primeiro dos proxectos vai a contar cun orzamento de 250.000 euros que están destinados a diferentes actuacións. Por unha banda, a humanización do aparcadoiro da Praza dos Fornos. Estas van a ser unhas obras que conseguirán dar armonía entre esta praza, que, como sabedes, é un elemento esencial no desenvolvemento turístico desta localidade, e o seu aparcadoiro. Ademais, estas obras tamén permitirán reforzar a seguridade viaria da contorna e mellorar a drenaxe das augas que proceden da choiva. Por outra banda, con eses 250.000 euros, a Ponte Nova poderá acometer a reconstrucción do estribo dereito da Ponte do Fondón, unha infraestructura que se sitúa nunha vía de titularidade municipal que dá servizo á área recreativa. Esta ponte agora mesmo está afectada polas condicións hidrolóxicas do río Eo, polo que esta actuación vai a permitir garantir a súa estabilidade a longo prazo. E, ademais, tamén con cargo a ese acordo, a Ponte Nova poderá adquirir as fincas lindeiras ao cemiterio para a súa ampliación, posto que na actualidade está prácticamente saturado. E xa por último, este concello mariñán, a Ponte Nova, aproveitará estes fondos para adquirir un camión con plataforma elevadora, unha impresora multifunción e un contador con depósito de distribución de auga. Eso no tocante ao primeiro dos proxectos. E no segundo, poderá realizar con case 140.000 euros a mellora da rede viaria de Conforto, unha parroquia rural que ten na accesibilidade un dos seus principais desafíos. Así, con este acordo, o Concello da Ponte Nova renovará a vía de titularidade municipal que conecta a estrada provincial LUP 4809 cara á Ermida de San Antonio e que é a que dá servizo directo a un establecemento hosteleiro e a varias vivendas. No que ten que ver cos convenios de colaboración, seguimos reforzando tamén o tecido asociativo da nosa provincia. En ese sentido, aprobamos achegar algo máis de 20.000 euros á Asociación Recreativa e Cultural os do 21, do Vicedo, para axudarlles, neste caso, cos gastos de funcionamento desa entidade. É unha agrupación folclórica, sen ánimo de lucro, que leva xa máis de 40 anos fomentando a nosa cultura a través da música, da danza, do teatro e das tradicións populares. Agora, grazas a estes fondos, os do 21 poderán afrontar os gastos de mantemento das súas instalacións, costear a indumentaria e materiais para as actividades culturais, o seu transporte, cartéis para dar publicidade ás súas actividades e financiar servicios de asesoría ou gasto dos seguros de responsabilidade civil, en definitiva, para que poidan manter unha actividade tan importante nun concello como é o do Vicedo. En a Xunta de Goberno tamén hoxe aprobamos, para seguir mellorando na mobilidade, a adxudicación das obras da LUP 2806 entre os concellos de Lourenzá e de Mondoñedo. A adxudicataria é Construcciones Isidro Otero, SL, que vai a ser a empresa que se encargue de realizar estes traballos que afectan a práctica totalidade dos 4 kilómetros desta estrada, dende Cazolga ata a parroquia mindoniense de Oirán. O prezo da adxudicación supera os 200.000 euros e os traballos que van a realizar consistirán na reapertura de cunetas, na pavimentación con aglomerado en quente, e na sinalización horizontal mediante marcas reflexivas blancas. Esta é unha actuación importante porque esta vía conecta a diferentes núcleos de poboación de ambos concellos, Mondoñedo e Lourenzá, e dá acceso aos servizos públicos e tamén é importante para o turismo da contorna, polo que estamos falando
dunha estrada con un carácter marcadamente estratégico para Lourenzá e para Mondoñedo e importante tamén para a cohesión do conxunto do territorio da Mariña. Cambiando de asunto, en o que ten que ver co emprego, aprobamos hoxe e sacamos adiante as bases para a convocatoria de 7 prazas de enfermería, 4 de fisioterapia e 5 de terapia ocupacional para as nosas residencias, para a rede de residencias públicas da Deputación de Lugo. Neste caso, as prazas serán de acceso libre polo sistema de concurso-oposición. E sabedes que, dende a Deputación de Lugo, contamos cunha rede de 9 centros provinciais públicos de atención aos maiores nos que as persoas son o centro da nosa atención. Primamos un sistema público, próximo e de calidade, que pon por diante o benestar social e a dignidade persoal das persoas que habitan nestes centros. Nese sentido, a atención que ofrecemos é multidisciplinar e tamén individualizada, respondendo ás necesidades físicas, funcionais, cognitivas e sociais de cada un dos residentes dos nosos centros. Estas prazas o que veñen é a mellorar a atención que dende a Deputación prestamos ás persoas, fortalecendo os servizos propios e cun modelo, como sabedes, que é exemplo en toda Europa. E, finalmente, xa e remato, na sesión de hoxe quedou tamén aprobado o último trámite administrativo para o pago dunha subvención a unha entidade que resultou beneficiaria do programa para a dotación e mellora dos servizos comunitarios. Concretamente, estamos falando da Comunidade de Montes de Goián, en Sarria, que recibirá 5.700 euros para a mellora de accesos comunais. E, como dicía, remato. Gracias a todos por vir e que teñades boa fin de semana. Muy bien.